hace tiempo que sueño con ella. Outro día dixome unha tipa aí na luna, que era medio virollo. Home, non sei. Os ollos son normales que miren para cada lado, se non van enfilados e non enfocas. Non sei. Bueno, en fin. Que me mandan aquí o WhatsApp. Me cago en tal. Oiches, moitas grazas por avisar, Ti si que és un amigo guai, é un compañero como Deus manda. Me cago en tal. Me cago en tal. Me cago en tal. Niño, mira unha cousa. Me cago en tal. Me cago en tal. Para un momento. Que? Ti canto tempo tes para tomar o café? Porque co tempo que levas xa che daba para ir a Colombia a buscalo. Tesme que facer un favor. Bueno, xa estamos co de sempre. Que non és o meu tipo, és moi brasas, No, que non é, que tens que cubrirme. No, agora falasme en idioma gandeiro. Mira, a mí... A ver, que ven aí Ramiro, que non me pode ver. No, eu tampouco che podo ver. E a mitad da xente non che pode ver. Pero por que terás ese carácter que me teño que agochar? Porque se me ven, Bueno, vale. Xa está, veño aquí, mira, veño aquí detrás do cocho. Como detrás do coche co grande que és? Ti, No, aquí, no bolso teu, que me teño moita merda no meu bolso. bolso. Pasa aquí, mira, aquí. Está, aquí, Ai, que ven aí. xa, polo desagüe. Que? Tes unhas ideas de Guardia Civil. Digo, Pasa sí, aí, pasa aí. vale, aquí. Tapuche, espera. Ai, non, detrás. Detrás Ai, de que? ve que és rico, ti. Detrás do cu. Así, detrás. Aquí, por aquí, xa me vete máis. Cala, que ven aí. Así tapame ben. Cala. Onde andas, choliño? Que teño que falar contigo. Aquí Cholo non está, Como que non? Non che está, non? Pois pareceume escoitar a súa voz. Escoitarías un corvo, que sonan así moi parecido. Por que? Pois mira, Que buscabas? dille que son Ramiro de Gran Bazán e que necesito falar con el. É moi urxente, por favor que me chame. Sona así como un pouco raro. De que vai a cousa? Bueno, pois mira, vouche contar. Fai un ano máis ou menos, para a festa do Alvariño, pediume prestados 100 euros. Olvidouselle de devolvermos. Fíxate que me sona a mí esa historia. Bueno, entón, sí, sonaba así un pouco amenaza, Bueno, muller, amenaza, chámalle unha chamada de atención. Se o ves, dille que me chame, por favor. Digo yo, non te preocupes, eu en canto teña diante xa yo digo. Moi ben. Tate tranquilo. Veña, graciña. Veña, chao. Unha cousiña. Mentras non me chama, si te apetece, podesme chamar ti e vamos tomar un colacao. Bueno, xa veremos, que eu hai días que me levanto así con un pouco de alerxia ao leite. Bueno, xa che direi. Veña, que vaya ben. Gracias. Deica. Xa podes ir. Colacao. Hai que ser primitivo, me cago en tal colacao. Aló, colacao? Grazas, Celia. Ai, agora sí. Salvácheme de verdade, ai, como sabía eu que no fondo me queres algo que ben. Saca de aí, anda, saca de aí. Que eu porque non sabía de que iba a cousa, pero en canto me enterei, cando empezou a falar, estive... mira, faltoume isto, para delatarche. A min? Sí. Non te irías poñer de parte dese gañán, que mira o que tardou en tirarche os trastos, carai. Ai, non sei de que me sona, cosa que fas ti todos os días. Bueno, pero o meu caso é distinto, porque eu no contrato teño estipulado unha Ai, telo no contrato, sí. Que hai que subirlle a autoestima ás compañeiras. Que en realidade, a ver, eu miro para ti, é como que me ve un... Non me gustas. Acabouse, punto, xa non vou ser máis descritivo. Non me... Que cara de noxo esa. Non se justo? Justas, me cago en diola, e non te poñes así porque me gustas moito. E creo que eu a ti algo tamén te guste. Non te flipes tanto, que non che delatei, porque a medida que Ramiro iba falando, falaba de cartos, falaba de 100 euros, falaba dunha festa de... Mira, ti non te acordas o ano pasado, na festa do Tinto de Barrantes, que alguén che prestou 100 euros? Non te acordas? Acórdome, ben. Eso é unha falacia. Unha falacia? Vaya palabra te sacaches. Onde tes ti un justificante de que eu che prestei a ti 100 euros? Que ti me prestache, non, lava os oídos. Prestei xos eu a ti. E tes constancia documental? Home, claro, teño. Fixe un bizu. Me
cago. Está aí, non sabes. Eu non estou de acordo. Non estás de acordo? Pois eu sí. A mellor é que como ainda non tomei o café, pois estou un pouco espeso. Bom dia, Claro. rapazes! Mira, falando do rei de Roma. Aquí está o café. A ver, ¿qué gorras, tende? Catucho, que trouxexe aí? Descafeinado con Ay, pa' min. leite. Con leite, E descafeinado semi-deslatado para o cholo, que o cholo Descafeinado, semi-deslatado. Rima cuidado todo. moito. É merda todo porque non ten nada, é Non che trouxeron destes. cruaisán. Debía vir nunha destaza, porque é Bueno. todo des. Mira, vou tengo tomar que pagar a así, ti, son 5 euros hoxe. 5 euros. Isto que é o Gran Hotel de París. Me Casi. cago en... Mira, vou che dir unha cousa. Me falta. Vaiche pagar aquí, miña amiga. Hello. Porque, primeiro, porque é do Casa de Alba, que ten cartos para prestar, polo visto. Ela xa pagou onte. Bueno, pois... Dixo aí, dixo. Eu non vou pagar porque dis que eu estou en concurso de acreedores. Parece ser que lle debo cartos incluso á cofradía dos milagros de Pereira. Manda caralho. Bueno, pois nada, Celia, non te preocupes, muller. Hoxe invito teu. Ai, Vale. moitas gracias, de verdade, Ela, Ai, aí non vas por testar. Ai, Dime, Ainda no, Ela vas 4 o 5 días sin pagalo. marcha, non te Veña, preocupes. vémonos, rapaces. Ala, deica. Oiche, Tá. os 5 euros desta ronda por descontos, debo che 90. Mira, pasa pa lá, non tomes tanto café. no. Oyes, vai tomar o colacao con Ramiro. Verdad, un tipo. Esto, se traballara en Supernito, isto non me pasara. Compra Supernito, compra Claro, café. Supernito, todo muy barato y bien colocadito. Compra Azúcar. Supernito, y por poca paga.